Falaba por aquí, e falaba no medio. Eu solamente vou falar interna. A nos gustanos como é a nosa xente de vir por aquí. Moitísimas gracias a todos por demostrar. E nós plantexamos unha maneira de evitar que unha vila ou que unha cidade, que Guitiriz se converta nunha pequena Venezuela, ou que Guitiriz se converta nunha pequena Grecia. O feito é que un alcalde, despois de 4 anos de vacas flacas, despois de 4 anos de disminución de ingresos ano a ano, despois de 4 anos de estar asediado pola Diputación de Lugo, pode decir diante de seus veciños que hoxe deixa Guitiriz sin debedas, é toda unha declaración política de enorme calado. Porque este alcalde podía deixar a Guitiriz cheo de facturas sin pagar e deixa a Guitiriz limpio. Por eso, amigos, efectivamente, hoxe empeza a xirar a historia de Guitiriz. E non podemos parar este movimento que tanto nos costou facer. Íbamos hacia atrás e agora empezamos a ir hacia adiante. E non podemos parar xustamente cando agora empezamos a camiñar e cando acabamos de levantarnos. Amigos, a única maneira de evitar que nesta Guitiriz empecen os debates estériles que hai, por exemplo, en Cataluña, si somos ou non somos independentistas, si hai que facer un referéndum de autodeterminación, a única maneira de evitar que Guitiriz sufra a inestabilidade que está sufrindo agora, por exemplo, Andalucía, que non poden formar goberno porque non teñen maioría suficiente para gobernar. A única posibilidade, queridos amigos, é gobernar pensando en Guitiriz, gobernar pensando en Galicia. Mirade, dicen que o Partido Socialista Obreiro Español naceu en Andalucía. Non o vou a discutir. Si é verdade. O Partido Popular naceu en Galicia. Fomos os galegos capaces de facer unha gran forza política, un gran partido político. Naceu aquí en Vilalba, e aquí neste partido judicial. E dende Vilalba fixemos un gran partido que hoxe é o gran partido da esperanza, do futuro e do progreso do país. Dende Galicia fixemos un partido que hoxe goberna en 13 comunidades autónomas na maioría das cidades e nas provincias. Dende Galicia fixemos un partido que hoxe ten a maioría nas Cortes Xerais e nos temos que sentir orgullosos do que fixemos como galegos. Por iso, queridos amigos, para nós Galicia é a nosa forma de ser. E de nada valdría ter bons resultados fora se non tivéramos sempre un mellor resultado en Galicia. Nós, queridos amigos, fixemos 3 obradoiros de emprego a Guitiriz nos últimos anos, porque sabíamos que a Diputación de Lugo, simplemente por ser do PP, tanto a Guitiriz como a Begonte, como a calquer concello do PP, as inversións eran 0. O 60% dos concellos de Lugo foron do PP nas últimas eleccións. A Diputación lle dedicou un 10% do presuposto. E o 30% dos concellos foron do PSOE e do BNG, e aí gastaron o 90% do presuposto. Eso é sectarismo ou non é sectarismo? Eso é sectarismo rancio. Eso é sectarismo antidemócrata. Eso é sectarismo que queremos olvidar para sempre. Amigos, hoxe temos 25.000 parados menos que fai un ano. Hoxe temos 20.000 persoas máis afiliadas á Seguridade Social que fai un ano. Hoxe temos nada máis e nada menos que 4.000 plazas de guarderías públicas máis que fai un ano. Hoxe temos nada máis e nada menos que 12.000 plazas públicas de comedores escolares, máis que cando empezamos a gobernar. Cando empezamos a gobernar había 14.000 personas que cobraban a lei de dependencia, hoxe a cobran 40.000 todos os meses. Xa sabemos que aínda nos quedan por pagar, pero cando empezamos había 14.000 e agora hai 40.000. E dirán vostedes, e de onde sacaron o diñeiro? Pois mirade, estuvemos gestionando Galicia con 2.000 millóns de euros menos cada ano. 2.000 millóns de euros menos cada ano. A razón diso, a razón de ser o primeiro partido de Galicia, é porque cada día intentamos esforzar. A mitad de votos ca nós, e nós temos outro diputado. Faltou un chico. Os partidos que representan o futuro. En todos os concellos, en todos. E salvo Guitiriz, que nos faltou un... Presidente, gracias polas túas palabras. A ideoloxía política de cada un, porque ahora traballa para o señor Besteiro. O futuro político de Guitiriz e dos seus veciños non pode depender daqueles que antepoñen o tráfico.
co capricho de algún